Hai máis dunha década que os veciños do lugar de Orro levan denunciando a inseguridade viaria na zona. Tras conseguir a construción de beirarrúas, os residentes demandan a instalación dun paso de peóns que lles permita cruzar a estrada que atravesa este núcleo de poboación situado ás aforas de Noia. Vimos levando isto, reivindicando moito tempo, que sí, ao final estamos aínda sin el. É nos moi necesario, moi necesario. Antes de facer as aceras estas, que non hai moitísimo, habrá ano e medio ou así, que se fixeron, xa se lle comentou, dixo que había que deixar para sillas de rodas e aquela, para acceso a aquela. Nada, non deixaron nada. E aquí fai-nos falta por culpa de que a aldea está arriba. Os rapaces da escuela teñen que cruzar a carretera. Destacan, ademais, que moitos dos residentes son de idade avanzada, coas consecuentes dificultades para atravesar a estrada se non dispoñen dun paso seguro. A maioría son xente maior que van a coller o autobús pois para ir ao mercado e colleno aquí, para cruzar vense negros, porque son xente que non ten. Un rapaz aínda corre, pero unha persona maior non pode. Entonces é un peligro para traer os nenos aquí á parada. Os nenos non poden cruzar solos, sempre hai que vir con eles porque non hai por onde, e a xente maior pois ten o máis negro aínda. Recollendo as demandas veciñais, o BNG de Noia insta a execución deste paso que, aínda que xa foi concedido pola Xunta de Galicia, está pendente de que se acometa unha actuación nas beirarrúas para garantir a súa accesibilidade. Estamos a favor de todas aquelas medidas para que o paso de peón sexa o máis seguro posible, pero o que sí pedimos é que se está achegando unha vez máis a época do verán, cada vez que o verán se achega máis, o tránsito de vehículos nesta zona é superior e, polo tanto, pois cremos que son unhas medidas que se verdadeiramente houbera unha intención real por parte do Concello, por parte da Xunta, se poderían realizar en 2, 3, 4 días. Os nacionalistas demandan tamén un paso de peóns para a zona de Boa, onde a Consellería non autorizou a súa instalación por tratarse dun treito non urbano que non reúne as condicións de iluminación necesarias.